Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Miguel González, que é membro da xunta directiva da Cofradía Corazón do Salnés. Bos días, Miguel, que tal? Bos días. Gracias por vir hoxe ata aquí. Bueno, contame un pouquiño, esta Cofradía Corazón do Salnés está formada por viticultores, ¿no? Por bodegueiros, por hostaleiros. Cal é o teu caso? A ver, no meu caso, eu teño unha empresa de servicios, traballo para outros viticultores, bodegas, entonces a vinculación co mundo do viño e da viticultura pois é desde rapaz. Na casa hubo sempre viñas, entonces, bueno, me propuxeron entrar na cofradía fai un par de anos. Dixen que sí, e, bueno, lle boto unha man no que necesiten. O propósito da cofradía é divulgar pois, o viño, a gastronomía do Salnés en forma de cofradía, que é algo que pode chamar a atención, porque cofradía asociámoslo máis a santos, virxes e cousas desas, non? No, isto non ten nada que ver con eso. Hai diferentes formas de promocionar a gastronomía e o viño, e unha delas é esta. Por España adiante, incluso no estranxeiro, hai gastronomías de cousas, cofradías de cousas moi variadas, non? Unhas promocionan queso, outros promocionan os viños da zona, outros no norte, pois, as hai de bonito, da anchoa. Entonces, cada cofradía promociona o produto seu, local. Entonces, tanto a nivel local como fora noutras zonas, non? Entonces, se fai un intercambio entre as cofradías, se visitan unhas a outras, entonces cada unha promociona os produtos da súa terra. Neste caso, o noso é o viño e a gastronomía de Meaño, que é o que temos. De feito, vides a hora de estar no País Vasco, non? Pois con cofradía que era da Anchoa ou que era a do Anchoa do Cantábrico asistiron 15 cofrades da cofradía de Meaño, foron acompañados polo alcalde, por Carlos Vieitez. Entonces, estas visitas sirven para que eles veñan a Meaño tamén, non? Cando se fai unha visita a outra cofradía, pois hai un compromiso de que esa cofradía tamén nos visite. Entonces, cada un promociona o seu, eles veñen aquí co deseo de que se conozca o produto que les promocionan e nós vamos ali con o mismo deseo, non? Claro, eles xa se sabe cando van a vir aquí ou ainda non hai data para... As visitas cando se fai a festa do viño de Meaño, que é no mes de xullo, se fai unha invitación ás outras cofradías, non? Entonces, a que quera asistir, se organizan unha serie de actos e de actividades para se lle facilita alojamientos, unha serie de cousas, para que veñan. Entonces, se van anotando. O ano pasado viñeron 29 cofradías gastronómicas, algunhas de España, unha de Francia, unha de Canarias. Entonces, do que se trata é que isto chegue o máis longe posible, que tanto as que veñen como nós cando vamos a visitar. Claro. E cando veñen aquí, as que veñen de fora, que é o que máis lles chama a atención? Bueno, enseñades, supoño, o viño, o albariño, que máis cousas lle enseñades e que cousas lles chaman a atención da nosa gastronomía, da nosa cultura? A ver, sobre todo, o Concello de Meaño é un concello, estamos acostumbrados a que se conozca o Sanxenxo, o Grove, Cambados, que son os concellos turísticos. O Concello de Meaño sempre foi un sitio de paso. Pero é un sitio de paso que é unha cousa curiosa, que eu cando salgo de viaxe, conoces xente por aí, de fora, todos conocen, sabían onde paraban a comer cando estuveron aquí de vacacións, pois paraban a comer en Dena ou en Meaño, sabían onde podían tomar un pescado, onde tomar unha carne, e sabían onde podían tomar un viño. Pero o que conocen é Sanxenxo, Grove, Meaño era un desconocido. Entón, o que lle chama a atención é que Meaño ten moitas cousas que ofrecer. No mundo do viño, pois, ten unha importancia relevante. Hai que ter en conta que Meaño é un dos concellos que máis hectáreas ten a viñedo dentro da DO, pero tamén é un dos concellos que máis bodegas ten de tamaño mediano e pequeno. Entonces, hai unha forma de facer a viticultura en Meaño que diferencia un poquinho dos outros concellos. Entonces, iso é unha das cousas que lle chama a atención, os viños moi diferenciados que hai entre unhas bodegas e outras, porque son elaboracións máis pequenas. Entonces,
Entre eso, despois que temos un trociño de ría que é moi bonito, con uns paseos, temos unha ruta dos muiños de Lores, que o ano pasado se fixo unha visita a un dos muiños, o propietario, Pablo, pois, lle explicou como funcionaba o muiño, se fixo ali un desayuno, con viño, por suposto, tamén había café, pero tamén había viño. Temos uns miradores preciosos, o de San Cibrán, o da Queimada, o Banco de Amor, cousas que pouco a pouco hai que ir poñendo en valor, que son, por exemplo, os miradores, pois un escaparate sobre o Atlántico. Vese o Barbanza, a Isla de Arousa, Sálvora. Entonces, cando visitan o Concello de Meaño, chama a atención que ten máis cousas das que eles conocían. Entonces, é un traballo lento, nos levamos 4 anos, o sea, esta cofradía é moi xoven. Normalmente as cofradías que hai xa teñen moitos anos. Este é moi xoven, entonces queda moito por facer. Claro. E dicías que Meaño ten unha forma diferente, un poquinho diferente do resto dos concellos de facer a viticultura, por que? En que é diferente? Pois a diferencia, unha das diferencias é que, por exemplo, en Meaño non se fixo concentración parcelaria. Entonces, todas as parcelas que hai son moi pequenas. Eso que supón pois, que hai diferentes formas de traballar as parcelas, diferentes formas de cultivalas, pero eso despois tamén se traduce na elaboración dos viños. Hai diferentes tipos de terrenos, son viños máis diferenciados. Ademais das bodegas pequenas, temos unha cooperativa en Meaño. Eu tamén pertenezco a unha cooperativa que non está en Meaño, están en Cambados. Os viños das bodegas grandes suelen ser un pouco máis homogéneos, e os das bodegas pequenas, se encima os viñedos, o sea, a uva que elaboran e dos terrenos de Meaño, van facer viños máis diferenciados, pero por eso, pola diferente forma de cultivar, pola cantidade, polo heterogéneo que é o territorio, os viñedos, eso fai que os viños sean un poquinho diferentes, os dunhas bodegas cos de outras. Eso é bonito tamén, quer dicir que non tan importante é o que elaboran as bodegas grandes e a súa forma de elaborar, como isto. É unha diferencia que temos aí pola situación que ten Meaño. A Festa do Viño é o capítulo que se chama Facédelo en xullo, o terceiro fin de semana de xullo. Contame un poquinho que é o capítulo, que se fai ali. Vale. Hai unha serie de actos que fan as cofradías. Todo eso está coordinado coa organización da Festa do Viño e co Concello, non? Entonces, se mezclan un pouco cousas, pero hai unhas cousas que son específicas xa das cofradías. Se fai un desfile con todas as cofradías que asisten, se suben todas ao palco, aí se fai a lectura do pregón pola persona que está invitada pola organización do viño, e despois se fan uns agradecimientos a todas as cofradías asistentes, e se fan uns nombramientos hai diferentes tipos de nombramientos. Bueno, pues, os de honra, por exemplo, sempre recaen en alguén que pola súa trayectoria laboral ou, sobre todo, persoas maiores que levan moitos anos vinculadas ao mundo da gastronomía ou ao do viño en Meaño. Pois o ano pasado se distingueu a dúas persoas, un restaurador máis un viticultor e bodeguero, que foi un dos primeiros que empezou coa organización da Festa do Viño de Meaño. É unha forma de reconocerlle o traballo de todos estes anos. Despois hai outras mencións, pois embajadores. Normalmente se nombra embajadora a alguén de fora, suele ser o lector, a persona que lee o pregón, bueno, pois, que se compromete a divulgar a gastronomía e o viño de Meaño. Bueno, pois, entre os que se nombraron o ano pasado foi unha persona moi conocida por todos, que é Rafael Louzán, que agora é o presidente da Federación. Estuveron os mozos de Arousa, tamén, fai 2 anos. Hubo 2 presentadores de televisión, de Telecinco, un director de Mediaset, non recordo os nombres agora exactamente, pero quer dicir, cada ano se busca alguén que teña unha trascendencia xa fora daqui do... Proxección fora. Sí, unha proxección. E despois eso acaba con... Bueno, despois hai un viño, se fai unha degustación de viños por un recorrido por todos os stands, todas as cofradías, para que proben os viños de todas as bodegas, e eso acaba nunha comida de confraternidade, pois nun restaurante local, onde hai
viño de todas as bodegas de Meaño e produtos típicos tamén de Meaño. Para deste ano xa sabedes como vai ir, xa tedes pensado a xente, xa se pode adiantar algunha cousa? De momento moi pouco. O único que podo adiantarvos que o 29 de maio se vai facer... Isto cada ano se van añadindo novos miembros, non? A esta cofradía. Entonces este ano se van a nombrar 7 persoas máis, van a pasar a formar parte da cofradía de 7 persoas máis. Eso se vai facer o 29 de maio. Non está aínda o sitio, estes últimos 2 anos se fixo no Irado de Besada, en Xil, unha casa de turismo rural onde se fan eventos que é preciosa. Bueno, está por determinar o sitio, despois hai cousas que ainda hai que consensuar coa organización da Festa do Viño, entonces de momento sería adelantarme moito. No momento que se sepa algo, pois se vos irá comunicando. Na cofradía canta xente sodes? Somos 45. 45 socios. Entre os 45 socios hai 12 mulleres. O da paridade de momento non conseguimos levar, pero que algo que non hai moitas mulleres nas cofradías gastronómicas. Cada ano se vai ir incorporando mulleres, xente xoven, que non seguir un pouco a liña de todas as cofradías que ves moita xente maior. Entonces, queremos que sea un pouco máis diversa, máis alegre, e que teña unha iniciativa tamén de asistir a cofradías de fora para que eles veñan aquí. E tedes unha capa característica que usades, contame esa capa para cando a usades, como é? Vale, a capa é como cada cofradía ten unha vestimenta, entonces esa vestimenta é como a imagen corporativa de cada cofradía. Está a capa e despois hai un estandarte que leva cada cofradía adiante. Eso se utiliza cando se fan os desfiles, actos que se fagan nos que este involucrada a cofradía, se pon esa capa, é unha forma de cada un marca o seu... non sei como explicarlo, é unha distinción, distinguirse das outras, non? Sí, distinguirse unhas das outras. E que significa para ti formar parte da cofradía? Hombre, eso sempre é un honor. Ao final, todos que formamos parte da cofradía, algo temos que ver co sector que estamos promocionando, non? Entonces, bueno, é importante. Si nos gusta estar aí, é unha forma tamén de visitar outras cofradías gastronómicas onde se están promocionando outros produtos e vivir de primeira man esa promoción, porque cando vas a visitar outra cofradía gastronómica participas en actividades que son solo para as cofradías gastronómicas. É dicir, hai actividades que son abertas ao público en general, pero hai outras que solo son para as cofradías gastronómicas. Entonces, para min é aunque eu me desplazo a poucas, pero cando vou disfruto moito porque o vives dunha maneira moi intensa, moi cercana. Para outros socios, pois a veces é unha forma de facer turismo, de marcharse uns días de vacacións. Agora, nos próximos días, se vai o vicepresidente Toño con outro cofrade, van coas súas parexas, e van asistir a unha cofradía e se van pasar un fin de semana. Entonces van asistir de primeira man á promoción deses produtos e aparte vai ser uns días de vacacións para eles. Tamén está, por esa vía tamén está interesante. Sí. Bueno, hai que ter en conta que o ano pasado nos visitaron na Festa do Viño as 29 cofradías que había dito antes, que son unhas 150 personas. Desas 150 personas que viñeron, algunhas se viñeron uns días antes, pernotaron en establecimientos de Meaño, pero que hai algunhas que botaron unha semana de vacacións aquí. Entonces, isto non é só unha forma de promocionar a gastronomía e o viño, hai máis cousas. Claro, quer decir, hai un conjunto que é economía. Como vai este ano? Non sei se sabe como vai a uva, como vai a colleita. Como vai a ser a cosecha. Sí. A ver, estamos vivindo un momento complicado. Rías Baixas tuvo ciclos bons, ciclos malos, entonces está sendo un ciclo, estamos na parte de abaixo do ciclo, non? É un momento delicado porque baixaron os precios da uva, as ventas pararon un pouco, entonces os bodegueros e os viticultores en general están preocupados.
eso non é bo para a economía local. Hai que pensar que solamente a cooperativa que está no Concello, que ten cerca de 400 socios, máis todos os viticultores de Meaño, eso supón a nivel económico unha cantidad importante. Entonces, destes momentos malos sempre saleu algo bo de cara ao futuro. Pois da anterior crisis saliron os espumosos, saliron viños máis embellecidos, cando os albariños eran viños que se bebían no ano. Entonces, desto saldrá outra cousa boa, se acabará promocionando no exterior, se buscarán novos mercados, e, bueno, son momentos que hai que vivir e aprender deles. Decías mentres dos viaxes que faz, que non participas en moitos, pero dos que fixeches, cal recortas especialmente, ou cal coñeciches algún produto que che chamou a atención especialmente? Hombre, especialmente... Quizás o que máis, así das últimas que fun, a que máis me gustou é a do Percebe de Muxía. Porque nos metemos, a ver, había que ver os platos. Foi unha delas, así que me quedou un bo recuerdo, non? Pero, non sei, eu levo pouco tempo, hei de visitar outras cofradías, seguro que ha de haber moitas cousas que me van a sorprender, porque eu escoito a experiencia dos cofrades que van, sobre todo os que van fora. O ano pasado asistiron a unha cofradía do viño en Tenerife, en Canarias. Manuel asisteu o presidente a un en Madeira. E cando che contan as experiencias, hai cosas bonitas. A veces non podes, porque isto hai que marchar uns días antes, supón un viaxe, non? Teño as miñas ocupacións laborales, entonces penso que hai moitas cousas ainda por descubrir. Cadrouvos de ir a coñecer outros viños noutros sitios. Sí. Claro, cando os comparades cos nosos de aquí, que... Porque ali tedes de que decir que sí que é moi rico e que está moi ben, non? Pero hai que barrer para casa tamén. Esa é unha pregunta complicada, imagínate que me escoiten. Claro. A ver, eu se teño que falar dos... A mí me gustan outros viños de Galicia, sobre todo os viños de Galicia. En Galicia temos uns viños riquísimos. Pero tamén, por España adiante, España é un dos maiores produtores de Europa de viños, non? Entonces, hai uns viños moi ricos. Eu me quedo cos viños gallegos, pero hai que estar aberto sempre a probar outros viños, é importante saber como son os outros viños tamén, e disfrutar deles no seu origen. Igual que eles cando os cofrades de outras zonas de España, cando visitan isto, disfrutan do viño de aquí. E o comparan co deles, eles están acostumbrados ao deles e lle vai gustar máis. Pero, non sei, se teño que elegir me quedo cos viños gallegos, en general, con todos. Para esta próxima festa, que vai ser en xullo, pois, como animaríamos a xente a que se achegara a Meaño, a coñecela, porque tamén hai varias festas do viño, bueno, a de Cambados é moi coñecida, pero como animar a que vayan a Meaño a coñecer a vosa? A ver, isto non é unha competencia con ningunha outra festa. Cada festa ten o seu, agora se fixo a do Ulla, a de Cambados é importantísima polos anos que leva aí, e a de Meaño, pois, creo que este ano é o 25 aniversario. Tampouco é pouca cousa. Tampouco é pouca cousa. Entonces, eu salientaría o que dixen antes dos viños diferenciados que hai entre as bodegas, que te vas pasando dun stand a outro e vas encontrando viños diferentes, todos eles moi ricos, pero que hai unha calidad de viños moi alta en Meaño. Basicamente, os stands, as bodegas que están nos stands da Festa do Viño de Meaño son prácticamente todas de Meaño. Creo que hai algunha invitada. Non é como no caso de Cambados, que hai de toda a DO. Entonces, o que vamos a probar en Meaño son viños de Meaño, pero son uns viños coa súa entidade, teñen as súas características. A ver, o Rías Baixas en general fai uns viños riquísimos, tanto en bodegas pequenas como en grandes, pero, bueno, Meaño ten esas características e hai que darlle valor a esas características. Bueno, pois animamos a todo o mundo a que se achegue en xullo ata Meaño, que boten ali uns días e que coñezan tamén o Concello, que ten moitas cousas como nos dices. Moitísimas que ver. Bueno, pois moitísimas gracias, Miguel, por vir ata aquí. Gracias a vos. E moita sorte, que vaya todo moi ben. Graciñas. Gracias a vos tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.